Diñeiro en efectivo ou tarxeta, os cartos físicos levan tempo perdendo terreo fronte aos virtuais, aínda que gran parte da poboación négase a desbotar as moedas e os billetes. Situacións como o apagón nacional reforzan ademais o diñeiro en físico, aínda que as novas tecnoloxías seguen abríndose paso. As tarxetas de crédito e ata os teléfonos levan anos facendo a competencia ao diñeiro físico. Os pagos telemáticos están xa amplamente estendidos para calquera transacción, dende grandes cantidades ata pagar un café. Os motivos deste cambio poden ser a comodidade ou a rapidez á hora de pagar. Porque, vamos a ver, a mí gusta mellor a pagar con tarxeta, entendes o que che digo? É máis cómodo, non? É máis cómodo para todo. Máis cómodo é con efectivo, porque con tarjeta non estou moi acostumbrado. Pago na autopista a veces, cando iba, que agora sai que non vou, en algún comercio que... Con teléfono, sí, tarjeta. Sí, teléfono. Pero bueno, ahora desde el apagón, sí. Igual un billete llevas máis, Aínda que gran parte da poboación se decante pola tarxeta, case todo o mundo prefire levar en riba cartos en metálico. Van sobre 50, 100 euros, depende das compras que faja. Vamos a ver, que se no pago eu sempre teño algún efectivo, non é moito, pero sempre teño algún efectivo. Por exemplo, agora, non? Vamos a ver, por exemplo, agora. Pero bueno, son de pagar igual con tarxeta, se podo, vale? Levo hasta, podo levar 100 euros, 50, sí. Ahora llevo 30, pero es un caso excepcional, normalmente yo que sé, 10, 20 como mucho. O apagón a nivel nacional puxo a moitas persoas sobre alerta, quienes antes non levaban nada en efectivo, agora prefiren guardar un billete. Non sei, por se acaso pasa un apagón como o do outro día. Ahora como hago cosas, o sea, cosas básicas del súper, por ejemplo, no podías. A velocidade a que se expande o pago electrónico asusta a moitos consumidores que temen ver suprimido o diñeiro en efectivo. Un dos sectores máis afectados por isto podería ser a terceira idade, que ante o descoñecemento das novas tecnoloxías enfrentaríase a un problema. Con todo, moita xente aboga por seguir mantendo o metal e o papel. Eu penso que hai que seguirlo mantendo. Creo que non, que se pode sacar por as persoas maiores. Que as persoas maiores, ao mellor, non estamos metidos, non entendemos ben eso. Entonces debería de existir os cartos efectivos de momento. No, hay que, para estas emergencias o así, claro, viene bien el efectivo. Nunca se sabe cando pode fallar a tecnología, vaya. Sí.